Todo o noso universo empeza na madeira, e por iso hoxe queremos falarvos das madeiras coas que traballamos en Atalanta, porque son a orixe de todo o que facemos. Traballamos exclusivamente con madeiras autóctonas e de proximidade, algo que forma parte do noso xeito de entender o oficio. Nas nosas pezas de colección utilizamos principalmente tres madeiras: bidueiro, freixo e faia. Son madeiras que proceden da nosa contorna próxima e que coñecemos moi ben, non só polas súas calidades técnicas, senón pola súa relación histórica co oficio da torneiría. Cada unha ten as súas propias características. O bidueiro é unha madeira lixeira, doada de tornear e empregada tradicionalmente para utensilios de cociña. O freixo interésanos por ser unha madeira resistente e que permite uns acabados moi coidados dada a beleza da súa veta. E a falla é unha madeira moi noble, moi estable e moi apreciada tradicionalmente para o traballo en torno. Eliximos cada madeira en función da peza, do uso que vai a ter e do que cada material pode achegar, porque para nós, deseñar tamén é saber escoitar a madeira. Cando facemos torneiría por encargo, traballamos calquera tipo de madeira, dende a caoba ata o piñeiro do país, outra madeira moi vinculada ao noso territorio. Pero na nosa colección habitual, estas tres madeiras son a base do traballo de Atalanta. Que sexan madeiras autóctonas e de proximidade non é casual, responde a unha elección: traballar con recursos próximos, reducir o impacto do transporte, apoiarnos en materias primas da contorna e manter unha relación responsable co bosque. Iso é parte da nosa idea de sustentabilidade, pero tamén da nosa identidade, porque cada peza que facemos empeza moito antes de entrar no torno. Empeza na árbore, no bosque, na materia. E por iso, gústanos dicir que en Atalanta non só traballamos con madeira, traballamos desde a madeira.